suponse que a familia, a muller, tería a súa labranza, a súa medio de subsistencia na súa casa, e estes homens, pues, bueno, axudarían algo no inverno, pero no inverno xa sabemos que no campo pouco traballar. O máis importante é que quen está falando é neto de arrieiro, bisneto, arrieiro maragato. Un arrieiro maragato, sí. Os arrieiros maragatos tiñan moita tradición, hai moita constancia deles. Basicamente o que facían era transportar de Castela para Galicia e Galicia para Castela. Unha das liñas máis importantes que tiñan era a liña da Salazón. Cando os comerciantes cataláns vieron para Galicia, estableceron as primeiras salazóns de sardiña, vendían en Madrid toda esa salazón. E ese comercio constante de sardiñas en Madrid era feito por arrieiros maragatos que levaban a carga de Ribeira, Pobla do Caramiñal, non me acordo máis onde había salazóns. Aquí mismo había unha salazón, consta unha salazón aquí en Bares tamén, pasa que non sei, esa non creo que fora dos catalanes, debería ser máis ben dos romanos. Era dos catalanes. Era dos 19, de feito, outro día falamos cun paisano aquí que nos dixo que levaban carbón dende as Pontes ás fábricas de Salazón. Posiblemente ese transporte fora feito por arrieiros. Traballaban solos ou formaban grupos? Solos. Iban solos. Ás veces levaban compañía, pero por encarga tamén. A veces o que lles decían, mira, eu teño esta rapaza que a ver se vai colocada para unha casa ali na Coruña, a ver se me podes levar ou tal. Entonces, sí que levaban eses... eles normalmente a maior parte do camiño facíano da cabalo, pero cando levaban compañía o que facían era montar na súa besta ou nunha das mulas a xente que levaban, eles ir a pé. E ás veces tamén o que facían, cando vían que algunha mula estaba tocada e que iba sobrecargada, descargábana, cargaban na besta e eles iban a pé. Os traxectos non eran moi longos e o ritmo das mulas tampouco é un ritmo moi grande, podes facer perfectamente a pé, o cal iban máis descansados arriba, pero podían camiñar perfectamente. Decían que se metían en peleas, que lles gustaba o viño, que por onde pasaban deixaban marca. Bueno, hai moitos refrán dos arrieiros, nos cantares, é unha pena que non estemos, senón botaríamos aquí unhas cantadas, pero hai moitos cantares non despectivos, pero si dicindo cuidado co arrieiro que non é moi de fiar co que che vai a facer, sobre todo coas mulleres. Pois, home, hai que pensar nun home 6 meses por aí solo, dun lado para outro, pois, bueno, polo camiño toparía algo que lle interesara. E si a persona que lle interesaba mostraba receptividade, pois daba igual. E aos pais non lles gustarían esas cousas. Pois eso, hai moitos cantares que din pai garda as túas fillas dos arrieiros. Bueno. Ás veces irían solos e volverían acompañados. Hai un dito, unha cantiga de arrieiros de Loibán, nunha besta catrobán, pero aí queda, porque tampouco me lembro de se estivera Moncho sabe o enteiro. Sei que un sostén e outro mira para quen, bueno, algo enteiro non o sei, Alguna cousa máis? Un comentario, non? Decir, os arrieiros de Galicia, de España, de Europa desapareceron nas últimas décadas, pero claro, é un oficio que existe en moitos países do mundo. Sí, é un oficio que segue vivo. Unha cousa onde vades ter unha imaxe clara dun arrieiro é Juan Valdez, que conocemos todo de Cafés de Colombia. É un arrieiro típico, as súas mulas cargadas co café, co gran, baixando da montaña, pois sería unha cousa así, extrapolado ali, pois coa vestimenta que poden ter ali, pero eso é un arreo típico, con a carga de gran, pero é un arreo típico. En outros países tamén existe, non con mulas ao mellor, con burros tamén existe, as recuas pequenas, utilízanse todavía para transportar mercadorías en África, en Etiopía, en moitos máis países
aló onde non chegou, aló onde os camiños non son practicables por carros, pois as mercadorías síguense transportando a lombos de cabalerías. E con alguén que as guíe. Algo máis?